Mensaxe de tranquilidade da Xunta á cidadanía sobre a situación do río Umia. O goberno galego asegura que está garantida a calidade da auga para o consumo nos municipios que se abastecen do río. Esta mañá a delegación da Xunta en Pontevedra acolleu unha reunión de traballo co Comité de Emerxencia de Caldas. Que tal, saudos? A pesar dese chamamento a calma, dende Caldas manterán un encontro con Augas de Galicia para reclamar investimentos que rematen coa problemática da microcistina. De contado ampliamos agora titulares. O carril único de dobre sentido alterno na rúa Víctor Pita en Vilaxoán podería entrar en vigor en fase de probas nun par de semanas. O Concello de Vilagarcía pretende destinar a outro carril a un paseo peonil e de bicicletas. Boas impresións dos mariscadores de Noia na apertura da campaña. Nesta primeira xornada a maioría logrou apañar os topes de berberecho, especialmente de segunda. O delegado territorial da Xunta na Coruña participou na presentación dos novos obradoiros de emprego de Rianxo. Beneficiaránse 32 veciños. A Fundación Amigos de Galicia lanza unha campaña de recollida de material escolar para os nenos das familias con menos recursos. Na zona do Salnés veránse beneficiados preto dun 100 de rapaces. Rianxo vive onte domingo un dos momentos máis destacados das festas da Guadalupe coa tradicional procesión marítima. Dúcias de embarcacións volveron a ir ao mar tras a imaxe da Moreniña. A Xunta envía unha mensaxe de tranquilidade sobre a situación do río Umia. A Delegación Territorial en Pontevedra acolleu esta mañá unha reunión de traballo co Comité de Emerxencia de Caldas e quixeron disipar calquera dúbida sobre o consumo de auga nos municipios que se abastecen do río. Así as cousas, o Concello manterá un encontro con Augas de Galicia para reclamar investimentos que rematen coa problemática da microcistina. O Concello de Caldas quere solucións para a situación do río Umia. O Comité de Emerxencia mantivo hoxe un encontro coa Xunta de Galicia, no que conseguiron o compromiso do delegado territorial en Pontevedra de fixar unha reunión con Augas de Galicia para abordar de xeito global o estado do río na procura de investimentos. Queremos que este ano, e dunha vez por todas, o río teña alcance solución. Non pode ser que catro ayuntamientos en este momento, Caldas, Cuntis, Portas e Moraña, non poidan facer uso do río para lecer, como tradicionalmente o viñamos facendo en todas as praias fluviales, en todos os lugares habilitados para o baño, ou en aqueles outros que sin estar habilitados os veciños o usaban dun xeito masivo para o baño, e que a administración responsable desta situación pois non asuma as súas competencias. Así as cousas, tanto o Concello como a Xunta quixeron enviar unha mensaxe de tranquilidade á poboación. As diferentes análises da auga do Umia indican que se atopan en parámetros aptos para o consumo, a pesar da presenza de cianobacterias. Confirmar que a agua, tanto as nosas analíticas como os datos que nos aporta a Sanidade son bons, é dicir, estamos suministrando, nós xa sabíamos, pero así o queremos trasladar aos veciños. Os datos sanitarios da auga están en parámetros, as analíticas, e non hai ningún motivo para dudar delas, dan ben. Por tanto, ese é un tema zanjado. En concreto, as probas confirman que a presenza de cianobacterias diminuiu lixeiramente na cabeza do encoro, porén na cola vería unha explosión que previsiblemente remataría por trasladarse ao resto do río. Por iso Caldas quere implicar a todos os concellos da Conca. Teño convocados a todos os alcaldes do río para dun xeito tamén que se poidan sumar, porque o que hoxe está empezando en Cuntis e Moraña co seu traslado a Caldas e a Portas vai ter tamén trascendencia a río abaixo, e que a calidade do río é un tema que lle incumbe a toda a conca do río, non somente a Caldas. Pola súa banda, a Xunta asegura que Sanidade non detectou toxina microcistina no río Umia, aínda que si a presenza de cianobacterias no río e no encoro. Así as cousas, defenden que os niveis sempre se mantiveron por debaixo dos preventivos da Organización Mundial da Saúde. Continúa a vaga de roubos na Pobra do Caramiñal. Os amigos do Alleo entraron na igrexa do Castelo nesta pasada fin de semana. Esta vez o botín non foi moi elevado, aínda que os danos causados si foron importantes. A Garda Civil investiga a posible autoría dun roubo na igrexa do Castelo. Producíase esta pasada fin de semana, na madrugada do sábado ao domingo, e súmase á vaga de roubos que se teñen producido nas últimas semanas na localidade. Os ladróns accederon ao interior do templo a través do campanario. A pesar de que o botín non foi moi elevado, si o foron os danos causados ao seu paso. Pues fue en la noche del sábado al domingo. Estamos en la novena del Nazareno y piensan que ahí pues queda mucho dinero. Y bueno, pues yo creo que recogieron algo, las monedas
que había en el lampadario de la capilla del Nazareno, pero era solamente de 10 días. A cantidade roubada non foi moi elevada. Segundo o párroco, no interior dos lampadoiros e nos cepillos non había demasiado diñeiro, porque había pouco tempo que os retirara. O que sí foron cuantiosos son os danos causados. Brutalmente rompieron la puerta de la bajada de la torre y luego pues los cepillos, no todos, en algunos no pudieron entrar, pero en otros sí, y rompieron y arrancaron. Como no encontraron dinero, no encontraron nada, pues entonces pues hicieron eso. Sobre todo lo de la puerta, porque la puerta era de latón fuerte y abrieron un boquete grande. Esta non é a primeira vez que o templo recibe a visita dos amigos do alleo. Nestes últimos anos, ata en 2 ocasións entraron na igrexa, seguindo tamén un mesmo modus operandi. Garda Civil e Policía Local investigan a posible autoría dos feitos, que podería estar ligada a outros roubos que se produciron nas últimas semanas na localidade. Máis cousas, o carril único de dobre sentido alterno na rúa Víctor Pita en Vilaxoán podería entrar en vigor en fase de probas nun par de semanas. O Concello de Vilagarcía pretende empregar outro carril para a creación dun paseo peonil e para bicicletas. Dende Rabella recoñecen que non é a solución que máis lles gusta, pero que a Lei de Costas non lles permite crear unha pasarela sobre o mar. A proposta que Vilagarcía pretende aplicar nesta zona de Vilaxoán pasa pola eliminación dun destes 2 carrís de circulación. Aínda así, a vía seguiría sendo de dobre sentido, coa implantación dun carril único de dobre sentido alterno. Unhas propostas que lle levamos a Costas a Madrid foi pois a posibilidade de utilizar uns dos viais alternando o sentido do tráfico con semáforos e desta forma utilizar o resto do vial como paseo marítimo para poder pois facer realidade ese paseo tanto peonil como ciclista. A outra alternativa, aplaudida por moitos veciños, implicaría deixar a estrada tal como está e construir unha pasarela de madeira sobre auga. O problema, din dende Rabella, é que esa proposta foi xa descartada por Costas. A Lei de Costas non permite ese voladizo, entón por moito que nos empeñemos en algo que non se pode facer, non ten ningún sentido. Podemos cerrarnos en esa proposta, entón quedaremos outros 20 anos pedindo algo que non é viable. A Lei de Costas non está na nosa man cambiala, evidentemente. Coas opcións limitadas, dende o Concello insisten na urxencia dunha actuación na zona, lembrando os múltiples accidentes de tráfico que se rexistraron neste punto, mesmo con víctimas mortais. Agora, nun prazo dun par de semanas, a circulación alterna será testada en fase de probas a proposta dos veciños. Progres mismos os que nos propuxeron a idea de facer unha proba durante un par de meses, 2, 3 meses, ver como realmente funciona, se realmente non provoca ningún problema de tráfico, non colapsa ningunha das zonas, pois eles estarían encantados en que este proxecto se fixese realidade e poder conectar de forma peonil pois todos os cascos urbanos do Concello. Pero a pesar dese suposto apoio veciñal, dende a Asociación de Veciños de Vilaxoán insisten en que son partidarios da creación desa pasarela que Costa rexeita porque, segundo din, noutros lugares si se puido instalar. Da mesma postura é o Partido Popular de Vilagarcía. A formación aposta por recuperar e actualizar ese vello proxecto que, segundo indican, non interfería na circulación do tráfico e xeraba un novo espazo sen gañarlle terreo ao mar. E ainda en Vilagarcía, Lucía César Veloso será a candidata do BNG á alcaldía nas eleccións do vindeiro ano. A Asamblea Local da Formación escolleuna por unanimidade para encabezar a candidatura nacionalista. Lucía César naceu en Vilagarcía no ano 84, é titulada en Maxisterio e Pedagogía e forma parte de diversos grupos de música e cultura tradicionais da zona. Na actualidade forma parte da Corporación Vilagarcía cando entrou para sustituir a María Villaronga, que deixara o seu cargo por motivos persoais despois de varios anos sendo voceira do BNG en Vilagarcía. Nos anteriores comicios ocupara o número 3 da lista dos nacionalistas vilagarcianos. Boas impresións dos mariscadores de Noia na apertura da campaña. Nesta primeira xornada, a maioría logrou apañar os topes de berberecho, especialmente de segunda. Tamén abonda a ameixa babosa e xapónica, aínda que a fina escasea. Máis madrugadora que de costume, este luns arrancou a campaña marisqueira en Noia. Preto de 1.600 mariscadores saíron ao mar nesta primeira xornada, na que, a pesar das poucas expectativas con que partían, constataron o bo estado dos bancos. A lonxa de Pestal retoma a súa actividade nesta apertura da campaña marisqueira. Aínda que as expectativas non eran tan boas como as do pasado ano, os mariscadores están satisfeitos ante a gran presenza de berberecho de segunda. Un poquinho mellor do que pensábamos.
contábamos de ter berberecho de terceira e de cuarta, e bueno, nós metimos algún de bastante de segunda e algo de primeira. Bueno, o berberecho costounos un pouco collelo, pero que ameixa bastante. Si, en principio, para ser o primeiro día non hai queixa, Nos polo menos fixemos 2 cupos. Donde estuve é un tamaño medio. Terceira, algún de segunda, non é malo, Por arriba sí, por arriba hai. Sí. De segunda, terceira. A verdade é que o berberecho é moi bo e notamos que hai algunha ameixa babosa máis que o ano pasado por todo, hai capónica. Quizás non hai tanto berberecho como o ano pasado, pero ainda é moi pronto para saber como se vai dar a campaña. Aínda que o tamaño é bo e o marisco está ben cheo, este arranque pouco ten que ver co do pasado ano, cando xa a primeira xornada facía augurar unha campaña de récord, como finalmente foi. O de primeira non hai tanto como o ano pasado, pero bueno, está cheo, é boa calidad, e agora vamos a esperar a ver que tal se comportan os compradores e o mercado. Que hai menos que o ano pasado, o rastro ven con menos cantidad, pero ben marisco. A campaña arranca ben, pero non é un ano de escaso, non é como o ano pasado. Non é o mesmo que outros anos, pero eu como é a primeira vez que veño, non sei, pensei que iba a vir máis, a verdad. Menos que o ano pasado hai, Eso se yo digo. Si, bueno, berberecho hai menos. Eu pros compañeiros que viñan máis de abaixo, quizá o mellor algunha gobosa máis, porque traballamos hora e media, pero berberecho menos, eso xa fijo, Haberá que agardar a ver como evoluciona a actividade nas próximas xornadas, en función da zona na que se traballe e da cotización que alcance o marisco. Tamén se cada as primeiras semanas, non vai durar meses, pero, bueno, é unha alegría que collan máis de segunda, e mañán seguro que, bueno, uns comunican cos outros, e mañán van coller máis segunda que a terceira. Mentres tanto, os mariscadores cruzan os dedos para que a toxina non faga acto de presenza e obrigue a pechar a actividade nos próximos meses. Portos de Galicia retirou máis de 14.000 kilos de residuos dos fondos mariños da provincia da Coruña. O presidente do ente autonómico, José Juan Durán, fixo balance das actuacións de limpeza desenvolvidas nas últimas semanas nos portos de Aguiño en Ribeira, O Freixo en Outes, Ponte de Eume, Sada e Camariñas. Estas accións enmárcanse dentro da quinta fase do plan de limpeza de dársenas que Portos desenvolve anualmente nas 3 provincias costeiras. Nos operativos participa un equipo de entre 3 e 5 mergulladores con medios mecánicos e un barco guindastre. Proceden á recollida selectiva dos obxetos depositados no fondo das augas interiores de cada porto. O delegado territorial da Xunta na Coruña participou esta mañá na presentación do novo obradoiro de emprego dirixido á mocidade que se vai desenvolver en Rianxo. En total serán 6 as iniciativas formadoras que se desenvolven na comarca do Barbanza. O Barbanza contará este ano con 6 obradoiros de emprego, 4 de carácter dual e 2 de garantía xuvenil para mozos desempregados menores de 30 anos. Precisamente un deles celebrarase en Rianxo, onde o delegado territorial da Xunta visitaba esta mañá as zonas nas que van actuar os alumnos dos 2 talleres con que contará o municipio. Entre estes 2 talleres, pois prácticamente son 32 desempregados que van ver 6 meses e 9 meses respectivamente pois aliviado a súa situación, a vez que conseguir unha formación a caída para, neste caso, pavimentación e no outro caso do sistema de garantía xuvenil, como decía antes, centrado nun tema moi importante como é o tratamento silvícola e forestal. Muros e Carnota compartirán tamén outro taller, o igual que Noia e Lousame, mentres que Ribeira e Porto do Son repetirán colaboración nunha nova edición do Taume. Pola súa banda, Boiro desenvolverá o outro dos obradoiros de garantía xuvenil. Máis dun 100 de alumnos beneficiaránse destes 6 obradoiros, que ao tempo que lle outorgan unha certificación profesional contribúen a mellorar os espazos e instalacións públicas dos distintos concellos. Un total de 1,4 millóns de euros no Barbanza, na posta en marcha de 6 obradoiros de emprego, onde a práctica totalidade dos concellos da comarca do Barbanza pois van a participar nesta modalidade de obradoiros de emprego, como decía o alcalde, tanto de garantía xuvenil como da modalidade dual, e polo tanto pois eso, 108 persoas, 1,4 millóns de euros que van permitir pois que esas persoas se incorporen pois aos distintos programas que poñen en marcha os concellos en colaboración coa Xunta de Galicia, e a través dos cales pois se van a facer pois actuacións pois moi interesantes. A principal novidade é que os participantes nos obradoiros duais poderán combinar un contrato de formación e aprendizaxe durante 9 meses cun contrato en prácticas de como mínimo 3 meses máis nunha empresa do mesmo ámbito territorial e cunha actividade vinculada ás materias do obradoiro. O obxectivo é seguir mellorando o emprego nos concellos galegos, especialmente nos do rural, adaptando a oferta formativa ás súas demandas e necesidades de contratación.
A volta ao cole faise para moitas familias unha auténtica costa arriba. Para os máis necesitados, a Fundación Amigos de Galicia lanzou unha campaña de recollida de material escolar para que todos os nenos poidan regresar ás clases con mochila, bolígrafos e libretas. Na zona dos Salnés veránse beneficiados preto dun cento de rapaces. Nas súas mochilas, os seus soños. Ese é o nome da nova campaña solidaria da Fundación Amigos de Galicia. A iniciativa busca facerse con material escolar para repartir entre os nenos e nenas de familias con menos recursos. O colectivo está facendo paquetes de material adaptado a cada idade, para infantil, primaria e ESO. Adaptado un pouquiño a idade, os de infantil levan máis ceras, rotuladores, pegamento, e despois os máis maiores levan máis libretas, máis folios, máis bolígrafos, máis de apuntes e así. A campaña ainda está en marcha, así que dende a Fundación fan un chamamento a que aquelas persoas que o desexen colaboren aportando o seu grau de area. Poden colaborar a modo particular nos centros colaboradores, que agora mesmo son Alcampo Vila García, Carlín Vila García, Castelao, a Illa e Cambados, e aquí nas oficinas da Fundación Amigos de Galicia en Vila García. E podes facer unha doazón a modo particular, ti vas a algún centro destos que vos comentaba e fases unha compra de material escolar e o depositas ali, ou ben o fas pola túa conta e o deixas aquí nas oficinas que temos. Na zona dos Salnés, polo de agora, preto de 100 nenos van recibir esta mochila solidaria. Na zona dos Salnés vamos a entregar 96 mochilas a día de hoxe, pero bueno, sempre que comeza o curso, os centros escolares detectan algún caso concreto de algún neno que comeza o curso sin mochila ni material escolar, nos chaman e, nos valoramos a situación, o sea que sempre vai a maiores unha vez comezado o curso. A día de hoxe sabemos que vamos a entregar 96 na zona dos Salnés. Dende Amigos de Galicia salindan que arestora o que máis precisan son paquetes de folios, gomas de borrar, lápis, bolígrafos negros e vermellos e tamén lápis de cores. Por agora, aínda están a tempo de facer as súas doazóns. Os puntos de recollida continuarán operativos aínda uns cantos días máis. E seguimos con máis cousas. Facer unha viticultura ecolóxica en Rías Baixas tamén é posible. Iso é o que queren demostrar dende Don Olegario. A adega cambadesa puxo en marcha o ano pasado un proxecto baseado nas prácticas tradicionais da viticultura. Agora, a primeira anada deste viño pasa os seus últimos días no depósito. Que en Rías Baixas tamén é posible a viticultura ecolóxica é o que queren demostrar dende Don Olegario. O ano pasado a adega puxo en marcha un proxecto con esta práctica, unha aposta persoal pola tradición. Es un compromiso de la bodega y un proyecto personal de la bodega de utilizar menos químicos en el viñedo, porque realmente un vino, a nosotros nos enseñaron que se hace en la viña y por eso queremos, la materia prima es lo más importante y queremos dar ese tratamiento de viticultura ecológica realmente como se hacía antiguamente. A tranquilidade da pasada campaña facilitou o arranque do proxecto. Agora os 3.000 litros desta primeira anada descansan no depósito, cun resultado que cada día sorprende aos responsables da adega. El vino tiene una mayor nitidez a la hora de organolépticamente hablando. Es un vino que muy limpio en nariz, con mucha intensidad de notas cítricas, muy elegante, bastante complejo y sobre todo muy limpio y muy intenso, ¿no? Muy nítido. A intención da adega é embotellar o viño a vindeira semana, despois pasará varios meses na botella para poder sair ao mercado na tempada do Nadal. Nuestra idea es que esté por lo menos de 2 o 3 meses mínimo en botella y ya en la época de Navidad sacarlo al mercado. Después, el nombre es súper complicado buscarle un nombre a un vino, pero la verdad que no lo tenemos muy claro. Lo más importante para nosotros era ahora embotellarlo y dejarlo un tiempo en botella. Dende Don Olegario están moi satisfeitos con esta proba que terá a súa réplica nesta anada que aínda está no viñedo. Recoñecen que hai uns anos era prácticamente impensable sacar unha colleita deste xeito. Agora o cambio climático favorece a aposta por este tipo de prácticas máis sostibles. La cosecha dos anteriores fueron años muy secos y por eso nos decidimos hacer este tipo de viticultura. Este año fue un año más complicado, pero aún así estamos bastante satisfechos con la viticultura esta, ¿no? Y por eso sabemos que otra viticultura es posible. Y por eso animo a todas las bodegas de Rías Baixas que empiecen con este tipo de viticultura. Vila García prepárase para un novo ciclo de teatro do Agadic. Son 5 obras de teatro galego e en galego. Representaránse dende este mes ata finais de ano. As entradas xa están á venda.
Na recta final do ano volve o Teatro a Vila García. A localidade vai acoller 5 representacións teatrais nos vindeiros meses. De novo, a colaboración entre o Concello e Agadic permite traer á cidade propostas de primeiro nivel. A primeira delas, A cabeza do dragón, a adaptación ao galego de Valle Inclán, que o 29 deste mes porá en escena a súa derradeira representación. Un espectáculo falsamente infantil, onde ademais podo dar fe de que o meu neno de 6-5 anos naquel momento disfrutou plenamente do espectáculo. Ao seu lado estaba a miña nai, que ten algo máis de 5 ou 6 anos, e tamén disfrutou plenamente do espectáculo. Outra das propostas destacadas, Invisibles, outra adaptación, neste caso, da novela de Montse Fajardo, centrada en casos reais de vítimas de violencia machista. Se trataba de representar a 3 xeracións distintas, son 3 actrices de 3 idades, para reflectir algo que queríamos que é moi importante no libro, non reflectir que non hai un perfil para ser víctima de violencia machista, simplemente tes a mala sorte de dar cun maltratador. Non hai unha idade, non hai unha profesión, non hai unha condición social que te convirta en víctima, como tampouco hai un perfil de maltratador, non? Outra das grandes novidades desta nova edición está nos prezos. A entrada xeral será de 5 euros máis gastos de representación, pero hai novas bonificacións. Como un dos obxectivos que sempre temos nesta concellería é crear novos públicos e achegar a cultura a todos, pois neste segundo semestre vamos a inaugurar unhas entradas subvencionadas, gratuitas, para unha serie de colectivos. Será, no caso dos desempregados, acreditando a súa tarxeta de desemprego, para estudiantes co carné xoven e tamén para maiores de 65 anos, simplemente co seu DNI. Para este ciclo destínanse preto de 19.000 euros repartidos a partes iguais entre o Concello e Agadic. E Rianxo acolleu nesta fin de semana os actos máis destacados das súas festas da Guadalupe. O venres daban comezo ás celebracións co tradicional chupitazo. Na xornada do sábado tivo lugar o pregón a cargo este ano do grupo de teatro Airiños das Ados. O momento máis agardado da fin de semana viviuse onte domingo coa procesión marítima na que dúcias de barcos saíron ao mar trala imaxe da Moreniña. Rianxo viviu onte domingo un dos días máis destacados do programa das festas coa tradicional procesión. Miles de veciños e visitantes honraron a Virxe da Guadalupe na tradicional procesión marítima. Tras a misa solemne que, como é tradición, se celebra na Capela da Guadalupe, os rianxeiros sacaron a pasear a Moreniña pola ría. Levamos unha vestimenta tradicional que se levou toda a vida, que consta dunha falda cun mandil por enriba e unha blusa, e os homes unha camisa tamén cun pantalón azul e un cinturón cun flotador colgado. Que hai que ir a Guadalupe, que son as mellores festas do mundo. Un ano máis a procesión converteuse nun exemplo de devoción e sentir popular, así como tamén de comunión entre as xentes de Rianxo e aqueles que veñen de fora para render homenaxe a Guadalupe. E foron moitos os que se achegaron a Rianxo para participar deste fermoso espectáculo marítimo. Disfrutando de todos e cada un dos momentos, hai uns máis solenes, uns máis protocolarios como é a procesión, mas hai outros tamén tempo para a festa. Dá gusto pois que todo saia ben, que haxa xente, que todo o mundo pois disfrute e que todos os actos que se programan están polo de agora resultando pois excelentes de acollida de público e de diversión para o personal. A ver, como vivides por aquí a festa de Guadalupe? Moi chula, impresionante. De onde sodes vos? De Asturias, venimos de Asturias. É a primeira vez que estades por aquí? No, venimos ya outro año e nos gostou e entonces por eso repetimos. É moi bonita, moita emoción e moi contenta. Durante a xornada de hoxe o programa das festas tivo continuidade co Día das Peñas. Durante toda a mañá a Praza Castelao converteuse nun improvisado escenario de xogo, onde as guadalupeñas fixeron gala de toda a súa imaginación, con competicións do máis variado, en as que non puido faltar a tradicional carreira de contedores. As festas que se prolongarán ata o próximo venres terán mañá a Padrón como protagonista, municipio co que Rianxo está irmanado. A Deputación da Coruña convida aos centros escolares da provincia a sumarse a unha nova edición do programa de turismo escolar. O obxectivo desta iniciativa é dar a coñecer aos escolares o patrimonio natural, histórico e artístico da Coruña. Inclúe visitas a lugares tan emblemáticos como o Dolmen de Dombate, o Castelo de Vimianzo ou o Ecomuseo de Olería Forno do Forte en Buño.
A tenda Rincón del Chocolate e os bares Cafetería Boter e a Recobeira foron os negocios que resultaron gañadores do premio de decoración de escaparatismo, decoración de local hostaleiro e mellor tapa na pasada edición da Feira Artemar de Ribeira. Este mediodía tiña lugar a entrega dos galardóns a cada un dos establecementos gañadores. Ribadumia homenaxea aos seus deportistas. Esta fin de semana o Concello entregou as súas medallas de ouro e prata ao Club Náutico O Muiño e aos padexeiros Manuel Núñez e María Pérez. Tamén concedeu o título de fillo adoptivo a Carlos Pérez, máis coñecido como Perucho, padexeiro gañador do ouro olímpico en Pequín. O deporte estivo de celebración esta fin de semana en Ribadumia. O Concello homenaxeou a varios nomes propios do piragüismo relacionados co municipio, facendo entrega das medallas de ouro e prata e do título de fillo adoptivo. Un recoñecemento, digamos, a todas aquelas persoas que colaboran e que axudan e que fan máis grande a este Concello de Ribadumia alá por onde van. E porque axudan tamén a promocionar este Concello de Ribadumia tanto a nivel nacional, como a nivel provincial, como a nivel autonómico e, por suposto, a nivel internacional. E porque somos un concello de pouco máis de 5.000 veciños, pero que a nivel deportivo, a nivel de piragüismo, damos moito que falar. 10 anos despois de gañar o ouro olímpico en Pequín, Carlos Pérez, máis coñecido como Perucho, recolleu o título de fillo adoptivo de Ribadumia. O padexeiro militaba nas filas do Náutico O Muiño do Concello cando preparaba a proba coa que gañou o recoñecemento. Agradeceros unha vez máis este recoñecemento que bueno, é un placer para min, pero sobre todo ver estes nenos que están pois aí entrenando duro e intentando chegar ao que eu cheguei. Iso é a maior satisfacción. Pola súa banda, o vilanovés Manuel Fontán e a cambadesa María Pérez recibiron a medalla de prata. A de ouro recaeu no club do que forman parte que tantas alegrías dá a Ribadumia, o Náutico O Muiño. Pois agradecería o apoio ao club durante todos estes anos para poder estar competindo a este nivel. Dar as grazas ao Concello por este acto de recoñecemento e tamén ao club Náutico O Muiño polo apoio diario. Este premio é unha labor que se fixo durante moitos anos e todo para os chavales. Moitas gracias. Ademais do recoñecemento do Concello, os deportistas levaron o agarimo dos veciños que asistiron á cerimonia de entrega destas medallas. E a bandeira da Concha celebrada nesta pasada fin de semana en San Sebastián tivo nesta edición un dos finais máis apretados dos últimos anos. Dirimiuse finalmente en favor de Hondarribia, que avantaxou a embarcación de Ciérbana en menos dun segundo. A embarcación de Cabo de Cruz rematou nun máis que meritorio quinto posto, igualando a súa mellor clasificación histórica nesta regata. Na categoría feminina, destacar tamén o terceiro posto do Náutico de Ribeira, aínda que a embarcación Barbanza figuraba como unha das grandes favoritas para levarse a bandeira, tivo que conformarse coa terceira posición, por detrás de San Xoán, que foi primeira, e Orio, que rematou en segunda posición. A última hora desta tarde, a tripulación ribeirense era recibida polo alcalde Manuel Ruiz no Salón de Plenos en recoñecemento ao bo papel realizado ao longo desta tempada. Bueno, imos agora a publicidade. Contado, estamos de volta para contarlles as noticias da cidade de Pontevedra.